A Deputación da Coruña destina 900.000 euros aos servizos de limpeza de praias da provincia. A partir de mañá, os concellos costeiros poden solicitar estas axudas que financian a contratación de brigadas durante 3 meses. O Boletín Oficial da provincia publica hoxe a convocatoria do Programa de Limpeza de Praias 2018, a través do cal a Deputación da Coruña repartirá 900.000 euros entre os municipios costeiros. A finalidade do programa é apoiar os concellos da Coruña no sostemento dos gastos de contratación do persoal das brigadas que se encargarán da limpeza dos areais da provincia, así como da adquisición do material necesario como vestiario ou combustible. Ademais de contribuir á mellora da imaxe das máis de 360 praias da Coruña de cara á tempada estival, a campaña de limpeza de praias axudará á creación de emprego durante os meses de verán, xa que a cargo deste programa e do de contratación de socorristas en piscinas municipais contratáronse o pasado ano preto de 300 persoas. A subvención para a creación destas brigadas de limpeza ten unha duración máxima de 3 meses, que deberán estar comprendidos entre 1 de maio e 31 de outubro. O importe máximo que poderá recibir cada concello solicitante a través do programa ascende a 33.840 euros e o mínimo a 6.768 euros. A Deputación aplicará criterios obxectivos para a baremación das solicitudes en función da superficie total das praias existentes en cada termo municipal, segundo os datos facilitados polo Ministerio de Medio Ambiente Rural e Mariño e a Poboación Oficial do Concello, segundo os datos do Instituto Nacional de Estatística. O prazo para presentar solicitudes está aberto a partir de mañá 3 de marzo ata o vindeiro día 23 de marzo.